300 persoas asistirán ao Fórum de Retos Internacionais do Ecosistema de Saúde, que terá lugar en Pontevedra durante os días 24, 25 e 26 de outubro, un fórum que terá como temática principal, nesta ocasión, cidades intelixentes, saudables e amigables. Que o RIES? O RIES é un encontro interxeneracional e internacional que o que estamos buscando é abordar os retos, as oportunidades, todos os avances e todas as innovacións que hai que se están xenerando no ecosistema saúde que hai a nivel nacional e internacional, non só de Galicia, vale? Un fórum que ten varios obxectivos sobre a mesa. Outros obxectivos, lóxicamente, crear alianzas estratégicas entre empresas, entidades públicas e privadas, ser o lugar de encontro de numerosos axentes moi activos dentro das entidades sanitarias e sociosanitarias. Tamén presentar os últimos avances e solucións para convertir as cidades en comunidades moito máis saludables, pero ver que medidas hai a nivel sanitario, a nivel de medio ambiente, a nivel tecnolóxico, ver o que está funcionando e dalo a conocer para que todas as cidades que queiran irse por esta nova tendencia o inclúan na súa xestión. As xornadas abriránse o día 24 na Casa das Campas cun acto de presentación de experiencias innovadoras de empresas de Pontevedra. O día 25 terán lugar no Pazo as ponencias, mesas redondas e presentacións de comunicacións. Destaca dentro do fórum a participación dun panel de expertos no que se dará a coñecer as experiencias urbanas de Pontevedra, Niza, Oporto, Tel Aviv ou Tallín.